Ao final serán 5.120 euros. Esta cantidade foi arrecadada finalmente pola organización do Torneo Solidario de Fútbol 8 celebrado no campo municipal de Vilas, en Rianxo, hai varias semanas. O diñeiro irá destinado á Fundación Aladina, que axuda a nenos e mozos enfermos de cancro. Aproveitouse este acto tamén para facer balance desta segunda edición do torneo. Dende a organización agradeceuse a axuda prestada polas empresas patrocinadoras, que coas súas aportacións fixeron posible o desenvolvemento do torneo, pero especialmente aos voluntarios, o Concello e tamén ao Club Deportivo Unión, que contribuíron tamén a que o torneo fose de novo todo un éxito. Aos meus compañeros que me axudaron, os colaboradores, que viñeron durante 2 días para aquí madrugando e para que todo estuvera en condicións, para todos eles, meu agradecemento. Agradecemento especial tamén aos patrocinadores, que partindo polo Concello de Rianxo, os patrocinadores que me acompañaron, que me deron a súa confianza e apoio para que este torneo se pudera realizar. Un agradecemento que se sumaron tamén dende o Concello. Intentamos, na medida do posible, axudar a que este torneo fose un éxito no organizativo, un éxito no que son as instalacións do clube, e creo que entre a suma de voluntariado, persoal municipal e a axuda tamén de diferentes casas comerciais que se achegaron con material tamén para mellorar un pouco o ofrecemento que se facía aos clubes, aos nenos e nenas, aos benxamíns e alevíns dos clubes que se achegaron, pois eu creo que mereceu a pena e estamos diante dun torneo que oxalá pois poidamos seguir mantendo no futuro. E xa rematada esta segunda edición, a organización xa se pon máis á obra para traballar de cara a unha nova convocatoria para o ano que ven, que se todo transcorre sobre o previsto, volverá a desenvolverse na Vila Rianxeira.